Vou falar de Murray Rothbard, e da teoría do que foi o fundador do anarcocapitalismo. O anarcocapitalismo, como apunta o profesor del Río, é un liberalismo extremo. O liberalismo simplemente levado ás últimas consecuencias. O liberal clásico tipo Adam Smith defendía unha serie de funcións para o Estado, ninguna das modernas, por certo. O Estado modernos, o gasto público do Estado moderno son 2,9%. O sea, 2,9% do gasto público é o que decía Adam Smith que eran as funcións esenciais do Estado, que son seguranza, interna e externa e obras públicas. É pouco máis xustiza. Xustiza e seguranza consumen só 2,9% do gasto. Incluído todas as policias e certas cousas por isto. O gasto público é un gasto novo engadido posterior. Porque decía, se os liberais están en contra da intervención do Estado, están contra do Estado, se rompemos que ten de peculiar a xustiza, que ten de peculiar as obras públicas, que ten de peculiar a defensa. É dicir, por que ten que justificarse neses ámbitos concretos, que teñen os ámbitos de particular, descubrir que os ámbitos de particular non tiñan nada. Por tanto, el levou o liberalismo até as últimas consecuencias. Non parou nesas funcións arbitrarias que puso Adam Smith, sino que seguiu hasta as últimas consecuencias todo o liberalismo. Básicamente, é un anarcocapitalismo. Pero vamos a estudiar un pouco, a falar un pouco da obra e a vida de Murray Rothbard. Murray Rothbard, que naceu en 1925, naceu en Nova York, era de familia xudea polaca. Sempre foi un polemista desde moi pequeno. Sempre foi, ao longo da súa vida, e iso é curioso, coherente ou mantivo máis ou menos os mesmos principios filosóficos, cambiando en aspectos puntuais, pero mantuvo sempre os principios filosóficos, aínda que cambiou moitas veces de partido. Desde militar coa dereita máis dura de Storm Trumbull e do Partido Republicano de Dereitas ao principio da súa vida, pasou a estar na esquerda nas lutas de Vietnam e despois ao final da súa vida volveu á dereita, volveu a militar, a colaborar co Partido Republicano e foi asesor económico de Pat Buchanan no momento da súa morte. El mudou moitas veces de partido, pero nunca de ideas. Iba mudando as organizacións que militaba según fora o máis ou menos coherente co que el defendía. Foi un profesor de universidade, nunca tuvo grandes postos académicos, sempre estuvo nunha escola universitaria dando clases de comercio, de administración de empresas, pero nunha escola menor, non sequera nunha facultad, só ao final da súa vida foi así un pouco, digamos, recoñecido e foi a Universidade de Las Vegas, unha cátedra dotada. Foi sempre un activista político, foi o creador do, repito, moderno anarcocapitalismo. Ele ven destas cousas, estuvo en círculos randianos de xoven, retirouse dali por botarlo dali por motivos personais, pero e despois militou en moitas organizacións e fundou, digamos, é o activista do anarcocapitalismo, é o que fundou o anarcocapitalismo moderno. Quales son as tradicións das que ele bebe? Ele bebe de tres grandes tradicións na miña modesta opinión. El bebe do anarquista individualista americano. Rothbard sempre foi, xa desde moi xoven, un anarquista. E el bebe non da tradición anarquista europea de Bakunin, Kropotkin, Malatesta, sino que bebe da tradición individualista do anarquismo americano. Alexander Spooner ou Josiah Tucker, por exemplo. Non son as súas influencias, que é un anarquismo anti-estado, pero basado no individuo, basado que no individuo ten dereito a moverse, a actuar e a usar a propiedade, na liña, por exemplo, en Europa de Millard Mann ou de Molinari. Pero ele ten unha tradición moi propia, moi xente de Estados Unidos, que é de anarquismo, un anarquismo sobre todo no século XIX. É un libro moi bo que o de Martin Men Against the State, que explica moi ben esa tradición. Bebe tamén da tradición do paleoconservadurismo, da direita bella americana, da mítica direita bella dos anos 30, que era a dereita bella que tiña dous puntos centrais. Contra o estado de benestar, contra o New Deal de Roosevelt, considerado unha agresión sin precedentes na historia norteamericana, nunha deriva de intervencionismo sin fin, incluso con derivas proto-fascistas, non que sea fascista, sino que tiña algúns derivas dese movimento, de imitación dese movimento, o New Deal de Roosevelt, e contra a guerra, primeiro contra o imperio, primeiro contra a Primeira Guerra Mundial, segundo contra a pertenza a Estados Unidos, a Sociedade de Nacións, terceiro incluso contra a Segunda Guerra Mundial. Era unha posición anti-guerra. Esa é a tradición, por exemplo, dun John Flynn, que ten un libro que se chama El mito de Roosevelt, daquelas dúas mulleres, podían ser mulleres ou non así, como era Isabel Patterson
o Rose Wilder-Lane. Rose Wilder-Lane é unha señora moi... ten un libro que se chama Give Me Freedom, Give Me Liberty, que é un libro precioso, que narra esta libertad. Era unha señora moi peculiar, era neta de Laura Ingalls, da Casa da Pradera, a filla de Laura Ingalls, mellor dito, foi a que se leu o libro, de feito. Ela era xornalista. Roosevelt puso a lei da Seguridade Social, que todos os traballadores tiñan que cotizar obligatoriamente a Seguridade Social. Ela deixou o seu traballo, marchouse a plantar cebolas e allos a súa casa antes que pagar un peso a Seguridade Social. Esa é a tradición da que ven Roosevelt. A tradición de isolacionistas como Bromfield ou de autores como Jay Nock, que acaba de ser traducido en español, nuestro enemigo el Estado. Que quizás se ve de onde ven, non? E a terceira tradición da que bebe Rothbard é a tradición da Escola Austriaca de Economía. Rothbard tamén foi sempre un austriaco, foi un economista austriaco desde que se xuntou con... Ele foi alumno, bueno, na súa educación académica foi un pouco peculiar, era matemático de formación, e sempre odiou as matemáticas e que cada economía, como matemático, como a persona que sabía de matemáticas. Era matemático, e despois de economista. Fixo a tese doctoral con Dorfman sobre a Gran Depresión de 1819. Sempre foi austriaco, sempre tuvo unha querencia por os estudios de economía da obra de von Mises. Ele foi alumno de Ludwig von Mises en Nova York, cando Mises exiliou. Robert tuvo a sorte de coincidir con ele, tamén hai un gran que estaba naquela clase. Coincidiu nos seus círculos, e foi el, pouco a pouco, na tradición teórica da Escola Austriaca. De feito, é o gran austriaco, é o último gran austriaco do século XX, é o que revive e reformula a tradición austriaca. Cuáles son súas obras? Estas son as tradicións que bebe e elas as sintetiza, as mistura dunha forma tamén magistral. Mistura estas tradicións e construye unha elaboración teórica de primeira línea. En que consiste a súa aportación? En tres... Eu distingo tres partes. Unha como economista, outra como teórico político e outra como historiador. Pero de todas formas, Rothbard escribiu de moitas cousas. Incluso foi crítico cinematográfico, gustaba analizar as películas sempre en clave libertaria e da escola austriaca. Gustaba así as películas que foran... Nós saben un tocino de John Milius, Amanecer Rojo, así que se miraba así o povo, que invadían os rusos, éramos rusos, cubanos e os de Nicaragua que invadían Estados Unidos. Mítica película, nada, se alguén a viu. Se miraba un pouco americano armado en milicias, non con o Estado. O Estado colaboraba cos cubanos, estos si eran un pouco en milicias que derrotaban os invasores comunistas. Ese cine gustaba moito. E hasta escribiu obras de teatro. Ten unha obra Mozart y Sarref, que é unha obra contra Ayn Rand. Non toco por isto. Como economista ten unha obra monumental. Ele escribiu varios tratados de economía, é o último austriaco, o último gran austriaco. Ahora os austriacos somos austriacos menores, nos dedicamos a cousas xa especializadas, cada austriaco se especializa na súa cousa, mentres que Rothbard foi o último gran austriaco. O austriaco vello gustaba de facer grandes tratados, grandes acción humana, home, economía de Estado, os tochos gordos de economía. E ele fai un gran tratado de economía que se chama Men, Economy and State, que está traducido parcialmente como El hombre, la economía y el Estado, está traducido en español. ¿Cuáles son as súas aportacións para mí? Ele continúa a obra de Mises. De feito, continúa a obra clásica, a tradición austriaca dura, renega dos austriacos heterodoxos. Non era así, a mí me enseñaban así: Menger, Bombarder, Mises, Rothbard. Menger, Bombarder, Mises, Rothbard. Se me ensinaban, me ensinaban. Non, pois ele sigue a tradición, Menger é o último desa tradición. Ele é a tradición que vende Mises, que vende Bombarder, que vende Menger, non de Wieser, non de outros autores, digamos, menores. Ele continúa a bella tradición e construye sobre a obra de Mises. Ainda vai máis alá que Mises, ele chama de blando, así, ao vello. Non o vello Mises, chama de así, que non chegou así suficientemente. Primeiro, a cuestión do método.
E aquí cambia moito. Rothbard é un just naturalista. A economía toda a ve en clave de moral, a ve toda en clave de ética frente ao vello que vía todo en clave de utilidade. Por exemplo, o vello diría, unha lei de salario mínimo será paro, por tanto é ineficiente porque crea paro, eso diría o vello. Rothbard diría, quen é o Estado para impedir a dúas persoas libremente contratar? Independentemente que sea eficiente ou ineficiente. Quen é o Estado para que se eu e o Alfredo pactamos un salario que se meta o foco no medio a gobernar, de gobernicho, a gobernar cuál ten que ser o noso salario. E non é como unha cousa injusta, Mises diría, non, que así Alfredo quería non pago, etc. É unha cousa distinta, e toda a economía dele é un esforzo de argumentación en clave ética, non en clave de eficiencia ou en clave utilitaria. Entón, iso é o principal aspecto que discrepa do vello. Pero ele desenvolve a teoría monetaria do vello Mises, construye sobre ela e obviamente perfecciona os temas, obviamente, o sea, racial por 100, ouro circulante, banca de libre emisión, etc. Todas as cousas que defendía o cal levadas ao extremo. En libros, por exemplo, que lle fixo o goberno no seu diñeiro, por exemplo, está traducido ao español tamén, ou na historia o caso por $1 de 100%, é un libro mítico, que a min un libriño, ten 70 follas, un libro precioso, que recomendo os defensores de outras posturas. E construye sobre eso, e aí non é especialmente original, só que non é especialmente original respecto do vello. Por exemplo, o libro do vello en un respecto está sen superar, a teoría del dinero e do crédito de Mises, pero construye sobre eso. Con un matiz, Rothbard é deflacionista. Incluso algúns aspectos deflacionista, mentre que o vello Mises non era deflacionista. Sino que lle gusta... Rothbard fala da sana deflación. É dicir, que incluso cando hai que cambiar cando un hipotético futuro, cando hai que cambiar esta moneda fraccionaria e fiduciaria que temos por moneda de verdade, por moneda sólida, sana e dura, pois habrá que facer o cambio do mercado, explica ali que non pasaría nada se hubiera unha deflación grande. Pero a mí o que me interesa de Rothbard, a gran aportación para min de Rothbard na teoría económica é a súa elaboración que fai do cálculo económico. Como saben, o Mises escribiu un libro nos anos 20 que se chamaba Socialismo, donde explica a imposibilidade teórica de que existe unha economía socialista. E Rothbard vai máis alá. En medio do Universidade ten unhas páxinas fantásticas nas que non só critica a posibilidade da economía socialista, sino que extrapola esa teoría do cálculo socialista ás organizacións. É dicir, que máis alá, como organización tamén é como un ente socialista interno, é como un ente de planificación central e ten límites no cálculo. É dicir, que a partir dun determinado límite a gran organización cae, se derrumba, se desmorona, precisamente pola carencia de precios. Entón, Rothbard non ve o cálculo tal cual socialismo sí, socialismo no, sino que en términos de centralización, en términos de información, en términos de... non é unha cuestión de propiedade, sino de cálculo, en calquer caso. E iso elabora moito, porque é moi interesante, porque explica, por exemplo, a dinámica das organizacións, por que as organizacións pequenas se comen as organizacións grandes. Sistemáticamente, se vamos vendo a historia da economía, collamos a lista da revista Fortune ou de Forbes das empresas máis grandes do mundo fai 25 anos e veamos quantas quedan. E todas elas comidas por empresas pequeniñas, nacidas en garaxes, nacidas en tendas de costura ali na Coruña, é dicir, comidas en grandes multinacionais por empresas que no seu momento eran pequenas e que a súa vez serán comidas por empresas que no seu momento están en un garaxe. Porque por un problema de cálculo, de planificación, de precios internos e un problema de integración. Ele critica moito, bueno, Rothbard critica moito a teoría dos monopolios clásica, critica moito a teoría dos fallos do mercado, é dicir, o mercado non ten fallos. O mercado non ten fallos porque ten fallos a respecto dun ideal, como teño fallos eu a respecto do David de Miguel Anxo, que é un cuadro, é o home perfecto, con súa medida de 1:8 ou 1, o home perfecto de proporcións, etc. É un home perfecto, con respecto a esa persona eu teño fallos, pero eu en sí non teño fallos, como non ten ningún de vos fallos. Vos sodes vos. O mercado, se comparamos con unha situación ideal e tal, pois ten fallos, pero es que esa situación ideal non existe, nin pode existir nunca. Entón, o mercado é o que é en cada momento dado. E en outros aspectos incide moito, nos aspectos de eficiencia, nos aspectos de coste social, etc. Pero a mí o que me gusta moito é esta visión que ten do cálculo, de ver todas as cousas en términos de cálculo e ver todas as organizacións e todo como problemas de cálculo.
O mito da empresa perfectamente integrada, o sea, a empresa que produce ten unha mina, que produce azo, que dese azo fai chapa, desa chapa fai coches, hasta vende os coches e financia os coches. É dicir, iso é unha cousa perfectamente integrada, é un error. O error que lle pasou a pesca, ter todo tan integrado. Ten que especializarse naquilo que fan, porque se non o fan, non teñen precios internos. Como sabía Pescanova o peixe que se compraba a si misma, estaba comprando a boa al peixe? Como sabía se lle cubría os costes o peixe? Ou ao revés, Pescanova tiña que venderse o peixe a si misma? Como sabía se o precio que se vendía a si misma era o correcto? Como imputar todo isto? É dicir, cuanto máis integrada está, cuanto máis grande é a organización, cuanto máis abrangue, peor calcula e tende a derrumbarse. Entón, é unha cosa extraordinariamente original. Esas son as aportacións que fai na miña opinión Ródara ou a economía, entre outras moitas, non que podemos discutir. Despois me interesa como teórico político. Rothbard ten unha teoría do Estado, que expresa basicamente en dous libros, La ética da libertad e Hacia unha nova libertad, e ten unha teoría da política. Pero ten unha teoría da política radicalmente distinta ao do liberalismo clásico. O liberalismo clásico, incluído o seu mestre Mises, aquí é onde máis decide del, veía o Estado, quería un Estado pequeñito, fuerte, así moderado, con súa división de poderes, con súa constitución, e estas cousas todas así que dividían o poder, que sea que controlaban o poder e unha sociedade civil e estas cousas todas así. Pero veía o Estado como algo bom, como unha constitución necesaria. Rothbard bebe de outra tradición, bebe da tradición predatoria do Estado, unha tradición que está máis ou menos oculta, busca fontes raras, vai, por exemplo, o gran... Incluso busca fora do liberalismo. Repito, a tradición liberal, inclusive a de Smith e todo o que ven despois, ve o Estado como algo bueno, non busca. Ele vai buscando autores extraños, un socialista, por exemplo, Franz Oppenheimer, del Estado, que vai ser traducido español agora del Estado. Aí é unha visión predadora. Buscan nas fontes antiguas, buscan no Benjamin Haldun, buscan autores extraños, como Alonso de Castillo, que ven gustado como Jullón, que ven gustado como conquista, como guerra, como predación, como violencia. E ve todo eso, e vai sacando de autor tras autor, vai os expurgando, vai sacando, vai a tradición de Jainok, busca tradicións, digamos, máis ou menos, ahora, así desta, que explican o Estado non como un contrato, non como unha cousa benéfica, non como unha cousa que nos trae orden, sino como a máquina máis perfecta de predación xa máis inventada. É a máquina de creación perfecta, é dicir, que extraen unha banda de bandidos perfectamente organizada para extraer tributos para esta sociedade. E ainda por riba para que esa sociedade aplauda cando lle cobran tributos. Eso é a segunda perfección. A visión dele é unha visión de que o Estado nace da guerra, nace da violencia, é unha institución armada que sabendo, claro que non para que ler un pouco de historia ou así, en serio, lea un libro que chama Reyes e Dioses, de Carlos Frankfurt, explica ali como nace o faraóns. Ahora empezan a banda de bandidos con pau e empezan a cobrar tributos a campesinos e a quitar o 10%. Ao cabecilla todos eles poñen unha corra e chaman de faraón, punto. Pero se non pagas o 10% de tributos, ven os tipos cos paus e danche. Iso basicamente o... Mas que despois aqueles faraóns foron listos, contrataron sacerdotes para que os defenderan e os sacrificaran, que o poder divino, que se venían de que se o faraón era Dios Ra, Amón encarnado, e cosas por estilo. Esa tradición de aquele. Ele vai buscando autores así, e a visión que dá no, por exemplo, en La ética da libertad, que chamase La naturaleza del Estado, é unha visión fantástica. Creo que é superar do que é un Estado, que construye un Estado. E aí rompe radicalmente coa idea liberal. De un Estado así como algo necesario, bueno e así, o ve sempre, en toda a súa obra, o ve sempre como unha banda de bandidos. E cando ele interpreta a teoría política, cando interpreta o intervencionismo económico en outro libro que se chama Poder e Mercado, ve a política pública, ve a intervención non como algo, a ver, hai que corregir os precios, o ve sempre desde o punto de vista de que hai un ente poderoso e armado que se impón. E todas as políticas públicas, toda a intervención pública responde a algún tipo de intervención violenta do Estado ou do grupo de persoas que gobernan, porque o Estado non ten existencia real, sino que son persoas organizadas. É unha intervención violenta do Estado na vida social. De feito, a última parte de Home, Economía e Estado chama así, la intervención violenta do Estado na economía. Violenta decimos aquilo de que, en última instancia, cando decimos no, que el gobierno, el legislador, fixo expreso, unha banda de homes armados, con paus, porras e pistolas, con
como tope a mí e o Alfredo pactando un precio de salario, ven ali e nos lo fecha, ou nos fecha o chiringo, nos dá nos prende con unha multa coercitiva por facer eso. Se non pagamos a multa, venimos a pesar mal que nos leva. Por eso nos quita os cartos pola forza. Van a nosa conta bancaria e nos la quitan dali. Cambian os medios, pero basicamente é así. Entón, toda a política pública será autista quer dizer que nos impide facer uso do noso propio corpo, por exemplo, políticas contra as drogas, cosas polo estilo, é unha política autista, política binaria, que cando o Estado, pola forza, nos impón unha prestación, sea esta un tributo, sea esta unha correa, un traballo forzoso, servicio militar ou cosas polo estilo, ou tres, triangular, cando eu e outra persona pactamos algo e chega o Estado, encarnado un asente da lei, un home fuerte, unha muller fuerte e armados e impedindo que non temos armados tamén. O truco está aí tamén, eles están armados, nos non. Chega ese home ou esa muller armados e nos impide pola forza facer uso dese contrato que nos demos. Eso basicamente consiste para él a estrategia da política. Todo se pode reducir desta visión a unha intervención violenta do Estado. Entón, coherente con esta visión. E coherente con esta visión é a visión que ten Rothbard da política exterior, que é outra gran aportación. Rothbard é o último gran teórico do isolacionismo, o último gran teórico da crítica ao imperio. É un antiimperialista furibundo das minhas elaboracións que teño visto contra o imperio. Porque o imperio non deixa de ser máis que esa clase política, esa casta de personas que gobernan querendo expandir seu poder ao maior número de territorios posibles, para así ele recibir máis tributos e chupar tributos. Non é económicamente, todo o mundo sabe que o imperio non compensa. O imperio é unha pedra de muiño, como decía Israel, é unha pedra de muiño atada ao pescozo dunha nación. Pero a quen lle interesa o imperio? O imperio sí que lle interesa ás clases gobernantes. Entón, é un radical antiimperialista, porque ve ao imperio como unha expansión do poder desa clase, e despois é un radical anti-intervencionista e anti-imperialista por outro motivo. A guerra é a saúde do Estado. O Estado nace da guerra, nace da violencia, florece coa guerra e medra coa guerra. Incluso todas as políticas estatais modernas sempre teñen algún tipo de retórica bélica. Guerra contra a pobreza, guerra contra as drogas, sempre algún tipo de retórica bélica precisamente para justificar a suspensión de dereitos, o uso da violencia contra algún objetivo determinado. Entón, el ve toda a política en clave predadora, e se ve nas súas obras, por exemplo, cando analiza as guerras mundiais, ten un traballo moi bonito, traducido do español, sobre a Primeira Guerra Mundial, e ali vai explicando, bueno, como as castas, ali, os Morgan, os Rockefeller, todos eles pactan cos políticos, que son todos o mismo, e entre eles deciden mandar a centros de miles de pobres rapaces a expoliar outros países ou a invadir outros países, simplemente para satisfacer os intereses das súas cosas. E ele explica toda a política en clave individual, non fuerzas históricas, non dialécticas non, sino grupos de personas concretas, inteligentes, organizadas, decidindo extraer recursos pola forza de outras personas, de outros territorios ou do seu propio povo. Pero non o ve a dialéctica da historia, non a clase obrera, a clase burguesa, que se diagnóstica. Fulano, vengano e tal, xuntaron un día nun bar, pactaron, e como tiñen o poder e as armas tiñan legitimidade, atacaron eso. Entón, ese é a política. E ademais, en terceiro lugar, Rothbard ten un elemento de estrategia. Rothbard explica como chegar a unha sociedade anarcocapitalista, que estrategias ten que usar o movimento anarcocapitalista. Ten esas visións teóricas, ten a visión de estrategia. Como é que facer? É un gran admirador a nivel intelectual da guerra de guerrillas intelectual, é un gran admirador de Gramsci, da idea de Gramsci era unha das persoas máis inteligentes que teño conocido. Ele decía, non hai que facer a revolución, hai que facer que a xente siga socialista. Basicamente, viña a decir isto, non hai que facer a revolución, o socialismo non chegará pola vía das armas, sino que temos que facer que a xente simplemente siga socialista, e se a xente socialista vai pedir socialismo e punto. É o que se decía aquí nunha conferencia. O socialismo triunfou, a xente hoxe en día, menos casi todos de nós, casi todos de nós, pensa en clave socialistas, admite eso, el estado de bienestar, admite que nos quiten a mitad do salario, admite que nos regulen todo, que non nos deixen fumar no noso propio local, etc. Esas todas as cosas, admite esa xente, ese é o triunfo de Gramsci. O Rothbard quería facer unha estrategia inversa, é dicir, que convencer a xente de que sea anarcocapitalista, e se a xente é anarcocapitalista, pedirá o anarcocapitalismo.
por menos o liberalismo extremo. Pero para ele é imprescindible eliminar o poder do Estado, e o poder do Estado se basa principalmente na guerra, e é aí onde hai que atacar. Rothbard consideraba absurdo, por exemplo, que os liberais nos enfarcemos, que non hai que intervir no mercado da patata, non hai que intervir no mercado laboral, e ao mellor apoiamos guerras. E dice, non señor, o primeiro e principal dos inimigos é a guerra, porque a guerra é onde medra o Estado e onde se legitima o Estado en última instancia, e é aí onde hai que atacar, onde máis opostos temos que ser. O das patatas é secundario, o central é o ataque ao núcleo duro do Estado. E ele identificou na guerra. Por eso sempre, sistemáticamente, se opuso a todas as guerras que interviu os Estados Unidos. Terceira visión. Rothbard, para rematar, é a de o Rothbard historiador. Rothbard foi, repito, un autor moi completo. Non creía nestas visións modernas de departamentos, que só somos especialistas nunha cousa concreta, e os demais non podemos opinar. El tiña unha visión global das ciencias sociais e practicou prácticamente todas as ciencias sociais, estudiounas. E foi tamén historiador. Foi un historiador económico moi relevante. Ten un libro que deixou inconcluso, se chama La historia del pensamiento económico, 2 volumes. Un libro para mí fantástico. Para mí é a súa mellor obra, a súa obra máis completa. E vai analizando a historia do pensamento dentro do punto de vista austriaco hasta principios do século XX, onde deixou inconcluso, que morreu antes de rematar. E empeza a estudiar desde os gregos, non se nega o mito de que a economía nace con Adam Smith, dice que hai autores moi relevantes antes de Adam Smith, pero con gregos, analiza os romanos, analiza o pensamento medieval, para ele un pensamento extraordinariamente rico, os míticos debates sobre o control de precios, sobre a usura, sobre os debates, proto-debates sobre o socialismo, se era unha sociedade xusta socialista ou non. Analiza a escola de Salamanca, para ele o verdadeiro, para ele e para Schumpeter, que antes se decía Schumpeter tamén é o gran autor que estudia a escola de Salamanca. A escola de Salamanca é unha escola que para ele son os verdadeiros proto-austriacos, Juan de Mariana, Tomás de Mercado, Salami de la Calle, Juan de Leiva, hai unha serie de autores, por desgracia non se conoce, porque están escritos en latín, non están traducidos, entón a xente de hoxe non pode lelos. Pero hai eu cando follei estas cosas, se pode asombrar, por exemplo, Mariana, como que teoría do poder ten, así do tiranicidio, exactamente para a dele, que teoría da moneda ten, que é legítimo para calquer cidadán aplicar o tiranicidio e matar ao rei por devaluar ou alterar a moneda. O rei daquela facían algo parecido que a reserva fraccionaria, collían moneda de ouro, mezclaban de cobre, hasta que as monedas de vellón chegaban hasta, que eran de plata, chegaban a estar negras, que era de cobre puro, de negras que estaban, de tanto que adulteraron a moneda. Dicía, pois o cualquier cristiano é legítimo que mate o rei que faga eso. Despois os libros, eles foi encarcelados, os libros foron queimados, e cosas por estilo. Pero ele xa sabía ben como era o conto. E foi un dos antecedentes da teoría do cálculo económico no socialismo, nun libro sobre o discurso sobre as cosas de la orden, que explica ali que como coñece Xesús, cuanto máis medra, tampouco pode calcular e non pode ganar. Pero ele estudia estas ideas, é un crítico feroz, como falamos antes de Adam Smith, quando pode, literalmente, ataca, con sangre, ali que diga hai 2 capítulos da historia do pensamento económico, critica Marx durísimamente, que explica os debates entre do Bullion, os debates que deron lugar á banca moderna, a banca de reserva fraccionaria, explica ali de onde venen esos debates, incluso tamén historiando quenes son os ideólogos desto, e por que se fai esto, etc. Incluso vai o detalle personal, este señor estaba interesado nesto e fixo esta lei, critica a lei de Peel e estas cosas. Vai explicando todo o debate que hubo a principios do século XIX en Gran Bretaña sobre a banca de reserva fraccionaria, se debe ser a moneda de ouro ou a redención do ouro, dinero de papel, etc. Todo este tipo de cosas. E remata a final do século XIX e principios do século XX. Pero un libro absolutamente fantástico. Se gusto ou non gusto, tengo a favor en contra dele. Un libro magníficamente escrito, cheo de exemplos, cheo de anécdotas, e que uno descubre que a historia da economía é moito máis rica do que pensamos, e a falla é enormemente a máis atractiva. Despois ten historia das ideas políticas, porque ten un libro que se chama Pitralla of American Right, tradición da dereita americana, a dereita nova, moderna, americana, como traiciona o vello espírito da dereita, como se volve unha dereita social, que defende o estado de bienestar, unha dereita que se pasa de ser anti-imperio a ser unha dereita pro-imperio, e como vai así cambiando pouco a pouco, como traiciona. Hasta acabar en Reagan, non? A Reagan odiaba
por ser o arquetipo desta dereita de darlle abusos, cando chega a conocer abusos. Isto que agora odiaría, ele ten uns traballos feroces contra os neocon. O neocon é o inimigo acérrimo, o inimigo íntimo acérrimo noso, o que nos disputa o espacio e o que nos identifican a nós con ele, ainda por riba. Que nos di que somos neocons, cando nos odiamos os neocons, o inimigo principal de Rogar eran os neocons, sempre os ataques máis feroces que tuvo na súa vida foron dos neocons. Son unha tradición imperialista que ven da esquerda, que ven do trotskismo, a diferencia da nosa que ven da dereita bella, etc. Entón vai criticando eso na tradición of American Right. E despois ten un libro, ten unha obra sobre a grande presidente de 1919 que foi súa tese doctoral e despois para mí a súa mellor obra, a súa obra máis así. A gran obra dele é a Historia do Pensamento. Pero despois ten un libro que a mí me fascina, que combina política, economía, historia e todo. Se chama A Gran Depresión Americana. Inspirado na escola austriaca e dá unha visión radicalmente nova da Gran Depresión. Solo Leonel Robbins, antes de venderse a Keynes, fixera algo parecido. Pero ten un libro, para mí é fantástico, combina a historia, o sea, todo con nomes de quen era o presidente do Banco Central, de onde viña o presidente do Banco Central, porque quen era o presidente de Estados Unidos, porque ele non culpa a Roosevelt, culpa a Hoover, efectivamente, culpa a Hoover das malas políticas económicas, porque o daño, cando chega a Roosevelt, xa estaba feito. Roosevelt chega ao poder en 1932, e o daño estaba feito, o fixera todo ele, fixera todo o anterior, expandiu o crédito, fixo o demonio, etc. Entón se vai criticando e critica a visión que ten Milton Friedman e Alan Schwartz na historia económica dos Estados Unidos de que non houbera expansión monetaria nos anos 20, que sino que sí que houbera, só que estaba latente, porque estaba oculta polo incremento de productividade daqueles anos na economía, que tapaba todo eso. Entón, ele vai explicando a Gran Depresión medida por medida e explicando cuáles son as consecuencias de cada unha das medidas. Explicando que comparando incluso a veces coa Gran Depresión, coa Depresión de 1920, que durou 3 meses, a dela, que durou 3 meses, porque foi brutal, foi unha caída do produto dun 30 ou 40% en 2 meses, porque rapidamente se sanou. E como a diferencia daquela, esta foi a primeira vez que o Estado decidiu intervenir de forma masiva, decidiu usar as ferramentas de política monetaria para combatila, etc. Conseguiu transformar a depresión normal nunha depresión que durou 10-12 anos, precisamente como estamos facendo agora. Como estamos facendo agora. Transformar unha recesión puntual nunha cosa grande por non querer tomar medidas políticas duras nese momento, por non deixar facer os mercados. É un libro absolutamente fantástico que recomendo. A obra de Robar, en conclusión, é unha obra na que se misturan todas as ciencias sociais e todas as ciencias sociais explican todo. A historia explica, porque a boa parte das medidas de política económica concretas que nos vemos como medidas son explicadas en clave personal, en clave de interés, en clave de poder, e vai explicando un por un, e a súa vez a historia non se pode entender sin conocer un pouco a teoría económica e das consecuencias que tiña determinadas medidas, por exemplo, o decreto de Pérez de Diocleciano. É dicir, Roma cae a decadencia e nadie explica, por exemplo, o decreto de Pérez de Diocleciano que arruinou por completo o imperio. Diocleciano tiña a manía dos emperadores vellos de adulterar a moneda, coñía ouro, mezclaba con cobre e facía moneda desta, os prezos subían, como está facendo Maduro en Venezuela agora. Exactamente. Fai inflación e se asombra de que os precios suban. Para reprimir a inflación, controla os precios, desabastece os mercados, cola de alimentos, ahora militariza os supermercados, igual que fixo Diocleciano. Militariza os supermercados, con guardias armados nos supermercados, non entenden nada. Non entenden, non queren entender nada. Pois Diocleciano non entendía nada, empezou a fazer unha serie de medidas e derrumbou Roma. Nadie sabe explicar moi ben por qué, buscas explicacións esotéricas, pero Roma explica, non se pode entender a historia real sin entender o que pasaba na economía daquela época. E isto basicamente consultou a un breve boceto, espero que non sea moi aburrido, da obra de Robar. O seu legado continúa e a bella tradición sigue viva. Muchas gracias.